absurdo de por sí, foi algunha das cousas que vostede dixo na súa intervención. Que veña aquí a vender que hai 1 millón de galegos polo mundo. Que é moi común encontrar a galegos polo mundo. Ese é o éxito da súa política do Partido Popular durante 30 anos nesta comunidade. ¿Eh? E iso veña en común unha cousa maravillosa, incluso tan maravillosa que o propio presidente, o señor Pricó, anima os nosos mozos e mozas a emigrar a Alemania a coller un mini-job pois 400 euros, ¿eh? E agora que pedimos ademais, bueno, pois que promocionen os produtos galegos que non van a poder comprar. Nin os emigrantes con os mini-jobs, nin os galegos que seguimos vivindo na Galiza. Esa é a súa maravilla de política para os emigrantes galegos no exterior. Se en vez de eso se preocupara realmente de establecer políticas agrarias, gandeiras e pesqueiras que favorezan a nosa flota, o noso agro, o mellor non facía falta recurrir a buscar estas solucións tan sui generis, vamos, por decir algo. A nova política sigue mantendo a Galiza castigada, o novo PAC sigue mantendo a Galiza castigada. Galiza é a gran castigada das políticas do Partido Popular e dos intereses do Partido Popular que só buscan favorecer as grandes familias de terratenientes, as grandes empresas de terratenientes, e podemos ver que se vai a levar as axudas, do diñeiro europeo, Fumavesa, Eurofob, Pastas Gallo, Riposiro, Nutrespa, Gullón, García Garrión, esos son os grandes beneficiarios. Aquí non miro ningún galego ni ninguna galega. Esos que vostedes teñen tanto interés, que producen cousas tan boas, uns produtos dunha calidade maravillosa, ainda a pesar do Partido Popular conseguimos ter un bo produto. Que sería se non tuviéramos o Partido Popular, sin que tendríamos produtos de calidade e un gran mercado? Pero claro, ou estamos máis preocupados, por exemplo, de que sexan a compañeira do ministro da Agricultura que se debe gran parte das axudas tamén. Non vai a ser que o ministro da Agricultura vai a ter un problema con a muller se non te dá gran parte da riqueza para ela. É injustificable que fiquen fora da protección das axudas sectores estratégicos para Galiza como é a horta, a frota ou a vitivinícola. É injustificable que se reduza a metade o orzamento para as primas por bancas nutrientes. É injustificable que cun paro superior ao 50% se paralice e se penalice aqueles mozos e mozas que queren traballar no agro. O 40,57% das axudas da PAC van a persoas maiores de 65 anos. E despois o Partido Popular di que quere recuperar o agro, a poboación no rural. Pero como? Como? A partir dos 56? Eu creo que non haxa moita xente que teña fillos a partir dos 56. Non sei como van a recuperar vostedes o rural. Si lle deniegan as explotacións a xente nova que son quen de dar futuro ao noso agro. O Estado español perdeu 70 millóns de euros comunitarios deste concepto no ano 2010. E seguimos, e vamos a seguir perdendo. A Unión Europea se anda detrás de como utiliza o Estado español as axudas de Europa e a donde van a parar. En concreto, ahora, a Unión Europea está chamando a atención a España sobre 165 millóns de euros dos fondos FEADER. Pero mire, xa casi non me queda tempo e por entonces vou rematando. Sí, señores, vostedes o único que pretenden aquí é que se respalde a súa política, porque o Partido Popular decíamos publicidade e propaganda, pero se nos falta unha paparotada. O ser é ir ás comunidades galegas no exterior a facer paparotadas, que é o que se lles dá ben para gañar votos nos procesos electorais. E aí sí que non reportan, ¿eh? Aí co que pretende é con dinero público financiar a campaña do Partido Popular no exterior. E, evidentemente, AVE non está porque o povo galego lles paga vostedes a campaña. Se a pagan con sobres, con dinero negro e con toda a corrupción que teñen encima, non pidan máis que bastante teñen. Por lo tanto, eu non sei se van a acertar a nosa mena, entendo que non,
a política do Partido Popular, tan aloxada do interés deste país, tan aloxada dos mozos e mozas deste país, tan aloxado do agro e do mar deste país. Moita publicidade, propaganda, paparotada, poucos feitos e decisións que realmente favorezcan a producción galega, o etiquetado galego, que o etiquetado se corresponde exactamente co que hai, que non se meta peixe e coralle ou melgatas que despois se vende como produto galego. Esa debería de ser a preocupación do goberno galego e non seguir de festa nas eleccións políticas.